O Atlético Chantada segue coa boa racha, sorte que acompaña un excelente xogo do plantel chantadino da terceira autonómica. A pasada xornada gañaronlle o Sarria, un dos equipos que aspirou ao ascenso. Os rivais visitaron o Sangoñedo, onde o Atlético quixo tomarse a revanxa do partido de ida que perderon abultadamente. Así o fixo, e desta vez superaron o Sarria por 2-1. Demostramos aquí en Chantada que somos un equipo de alto nivel. Tuvemos a posesión do balón na primeira metade, tuvemos ocasións claras de gol, e daí o 2-0 na primeira metade. Despois na segunda acusamos algo o esforzo físico, porque foi bastante grande, pero bueno, aún así tuvemos ocasións claras de marcar o terceiro, e xa nos últimos minutos da segunda parte, nunha xogada embarullada, marcaron o 2-1. Pero bueno, fomos superiores, tuvemos a posesión do balón, tuvemos ocasións claras de gol, e penso que é unha victoria xusta. Bueno, ademais, sendo o primeiro ano, é un equipo que está desfacendo a afición. Sí, estamos moi contentos porque o público ven en masa aos partidos, portanse moi ben con nós e estamos moi agradecidos á afición. Afección que non é seguro que os acompañe na próxima xornada. O domingo Atlético desprázase ata o campo do Lucense, un partido que se prevé complicado polas posibles consecuencias da Feira do Viño. Pois vai ser un partido complicado, como ben dis, Feira do Viño en Chantada, a xente evidentemente pois vai salir de noite, vai se deitar máis tarde do habitual, pero bueno, estamos moi motivados, estamos moi metidos nesta campaña e eu penso que se Dios quere non habrá problema. Bueno, ascenso xa nada, pero unha campaña moi boa e agora pois a confirmar un bon posto na categoría, non? Bueno, sí, o importante é acadar o máximo posto posible hacia arriba, pero bueno, a partir de agora vou intentar tamén meter máis a xente que leva poucos minutos. Agora xa me dá igual máis ou menos quedar de octavo ca de sexto. E o que quería intentar era contra os equipos grandes que non sepan que son iles solos, que tamén está o Atlético Chantada que lle pode dar a cara a calquer equipo.